pasar na medida que podamos pois, dentro do que sería unha das vivendas, decir que o poboado está dividido en grupos familiares. Xeralmente cada grupo familiar se compón de unha vivenda cos seus correspondentes almacéns. Estes que están, bueno, que me disculpen porque hai algún arqueólogo por aquí que ao mellor debería dar a charla, por lo menos así non quedaba mal, pero bueno. Temos, como decía, pois a vivenda, e xeralmente con cada vivenda temos tamén o que sería os almacéns, que van edificados exactamente o mismo que as vivendas, pero en Santa Trega as entradas se levaban un poquinho máis elevadas. Este único que temos con a porta de entrada, a porta de acceso que sería neste lugar onde temos os escalóns para pasar dentro. Nos almacéns, por exemplo, con diferencia de que sería a vivenda, pois non existe un lugar destinado para o lume. Se pasamos dentro, bueno, o feito de que teñan o vestíbulo non significa que sexa máis importante pois unha vivenda ou a familia que viviu nese lugar que con outro que non ten vestíbulo. É simplemente cuestión de aproveitar o espacio. Así, por exemplo, temos que dentro deste grupo familiar, dentro deste barrio, aquí teríamos unha vivenda que carece de vestíbulo, por tanto, forno, aí no que sería o interior da vivenda. Mentras que cando ten o vestíbulo, o forno vai situado, se se acercan por aquí, o teñen no interior do vestíbulo. Se pasamos un momentiño adentro, na medida que os animais se van compartir este espacio interior cos animais, xeralmente pois eran as cabras, as ovellas, os animais de maior tamaño se recollían no que sería o antecastro, un recinto, digamos, amurallado, onde se recollían, pois, por exemplo, as vacas. E, como digo, os animais máis pequenos compartían este espacio e a xente para dormir subían a este estrado, que aquí quedou moi curto, debería vir bastante máis para aquí, e aí era o lugar destinado pois, para dormir. Temos que corrixir un detalle que a ventana, xa que non está documentada a presencia de ventanas neste tipo de construcións, por lo tanto temos que olvidarnos delas, e este é o lugar onde se fai o lume. Isto é para evitar que o aire apague o lume que se fai neste lado. E aquí temos dous buratos que quedaron sin rematar e que sería para situar dous paus verticais. Destes paus verticais veñen outros dous horizontais formando como un L invertido, e de aquí colgan pois as cordas e atan as perolas, as olas para cociñar. Isto sería fundamental. O principal do poboado distorsiona un poquinho o que é a estrada, sempre entramos por aí, pero a entrada principal do poboado sería esta, sería a Porta Norte, que a través de un camiño que interrompe a estrada chegaría tamén hasta, comunicaría coa Porta Sur, que dá a outra zona do río, e deste camiño principal parten uns camiños secundarios que vamos a ir despois un deles para ir a un dos barrios, que é o que nos está dividindo o poboado en grupos familiares, como decimos, de 1 a 3 vivendas, cos seus correspondentes almacéns. Estes camiños secundarios, cando entran nun grupo familiar, non teñen saída, de aí que dé ese aspecto laberíntico ao poboado, e sempre temos que retroceder para poder sair dese barrio familiar. Cando visitamos un poboado castrexo e observemos que hai vivendas de tipo cuadrangular, o que nos está falando é de que hubo unha romanización, de que hubo un contacto co mundo romano, e estos castrexos, que sempre, como pasa en tantas culturas primitivas que construyen de forma circular, empezan a copiar esas estructuras de tipo rectangular, que van cubertas, moitas delas pois de palla, o mesmo que temos as vivendas circulares, como tamén de ímbrice ou tégula, que eran os dous tipos de tellas que tiñan que había incorporado do mundo romano. Polo tipo de estrutura que ten as construcións. Como vemos, todas levan un encachotado irregular, pero aquí, se observamos, nos pode estar falando dunha especialización do traballo, neste caso, pois a cantería. Se observamos, os que están aí quizá non o vexan, evidentemente, pero se poñen por este lado, vemos o tipo de parede que ten, que é un aparello de tipo poligonal. O vemos aí, o vemos aquí, o cual nos está falando, pois eso, que seguramente a familia que vivía neste espacio estaba especializada no mundo da cantería. Terminan o que sería un grupo familiar. Sería, como decíamos antes, a vivenda, o que sería o almacén e o patio enlousado. No patio enlousado podemos observar, por exemplo, pías,
pequenas pías que sirven como bebedeiros ou comedeiros dos animais e que nos evidencian que eran tamén, pois eso, gandeiros e que os animais andaban libremente polo poboado. Se agora nos trasladamos por aí, vemos os pozos de onde mellor se aprecia, pois, por exemplo, a estrutura dun barrio, dun grupo familiar, no sentido que decía antes, que tiñamos a entrada e, se imaginamos que isto está totalmente edificado, esta parede estaría elevada hacia arriba e nos impediría o paso para este lado, co cual sempre teríamos que retroceder polo mesmo lugar que pasamos. Temos entón aquí un dos pozos de auga e mediante un sistema se facía traer a auga desde a parte elevada hasta esta parte de abaixo para recollela. Por exemplo, se conservan algúns pequenos canles, como este que temos aquí, que vai conducindo a auga para despois poñela e botala aí nese pozo de auga. O poboado de Santa Trega está rodeado dunha muralla, non é unha muralla defensiva, senón é unha muralla máis ben de delimitación territorial, que vai abarcar, non está completa evidentemente, pero abarca o espacio que contén o Castro de Santa Trega, está en torno a 21 hectáreas, 21 campos de fútbol aproximadamente. Como digo, non é unha muralla de tipo defensiva, non ten eses grandes bloques, senón é unha muralla de delimitación territorial. E por ela iba o que se chama o camiño de ronda, que non se pode seguir porque antes de descubrirse o Castro, ali tiñamos unha canteira e foi destruído parte dese camiño de ronda. Pola parte exterior do que sería a entrada norte, pois temos unha pequena construcción que debería servir para vixiar, para como zona de observación hacia o exterior. Respecto ao que decía antes dos fornos, veíamos que xeralmente os fornos sempre van estar no que sería os vestíbulos e van estar tamén naquelas vivendas que non poseen vestíbulo por falta de espacio no interior, pero tamén podemos observar que os fornos moitas veces, en alguna ocasión, aparecen tamén ligada totalmente ao exterior do que sería a construcción, nin no interior, nin no vestíbulo. Bueno, para non cansarles moito, isto é así fundamental o do poboado, porque son horas de ir xantar e creo que despois das charlas desta mañán todos queremos un pouquiño descansar. Do século I, de finais do século I antes de Cristo a finais do século I despois de Cristo, foi abandonado. Parece ser que este poboado recolleu xente de distintos castros que por algunha razón decidiron reunirse aquí. A vixencia que tuvo o poboado pois debeu ser dun 75 anos, nada máis. As partes superior, a parte do cumio, sí que seguiu sendo habitada. Posteriormente, xa con eso, coa presencia dos romanos, deciden abandonar esta altura e os castrexos empezan a construir nas zonas máis baixas da Guarda. E iso é porque os recursos os teñen todos nas zonas no val, na zona máis baixa, e se evitan o ter que subir e baixar todos os días. 2000, se retrocedemos un pouquinho na historia, 2000 anos antes, é dicir, hai 4000 anos, estamos na idade do bronce, as construccións son de madeira, son tamén poboados de tipo circular, e desa época, ademais de algunhas pezas que temos recollidas no museo, o que nos pode quedar pois son estes gravados, os petroglifos, que, como digo, a mellor hora de velos non é precisamente a hora que está o sol moi alto, e agora se saca unha fotografía e sale a roca totalmente sen debuxos. A partir das 6 da tarde, polo menos en xullo e agosto, a partir das 6 da tarde, que é cando o sol está caindo, ainda lle dá sobre esta pedra, se chama Laxe Sagrada concretamente, é un dos nomes que ten, e, como digo, a partir desa hora se pode sacar unha fotografía e se ven perfectamente os gravados. Ahora, como digo, máis que nada hai que adivinalos. Aquí, dependendo tamén da zona onde están, aquí temos unhas espirais, aquí temos outra, aquí arriba temos outra e aquí temos outra. Hai algunha máis por aí, pero xa digo, son un pouco complicadas de ver a esta hora. Ademais destes gravados, pois, por exemplo, no Terroso temos tamén gravados de animais. O Rosal é moi rico, porque ademais ten laberintos, ten cervos, é dicir, o mundo dos gravados dos petroglifos é moi amplio, e ten desde figuras xeométricas, como decimos, pois círculos, espirais, figuras zoomorfas, como poden ser, pois eso, cervos, cabalos, algunha escena de monta, e algunha figura de armas tamén aparece. Non se sabe moi ben o significado que poden ter. Según algúns estudios realizados, pois, por exemplo, as figuras de cervos poderían estarnos falando da caza,
os círculos e as espirais poderan ter relación co máis alá, co mundo da morte, pero bueno, todavía eso está en un período de investigación. E nada, normalmente decir que tamén que donde temos petroglifos, donde temos poboados castrexos, temos tamén esas lendas que forman parte da tradición, da nosa tradición que hai que conservar. Por exemplo, aquí, respecto a esta pedra, sempre se fala que a lenda que contén esta rocha, onde están estes gravados, é que un volcán, e conta a lenda que isto pode ser un volcán de auga, de lume ou de ouro. Di a lenda que se isto fora auga e se abrise a rocha, todo isto quedaría inundado. Se fora de lume, pois estaría ardendo todo. Se fose de ouro, pois estaríamos todos ricos. Que pasa? Que na Guarda, non vou facer política, pasaron grupos políticos do Partido Popular, do PSOE e do BNG, e ningún alcalde se atreveu a abrir a rocha por temor a que en vez de ser ouro, pois sexa lume ou auga. Entón, prefiren deixala como está.